Nas vindeiras semanas en Sanxenxo falarase de xeografía, de arqueoloxía, de historia e, sobre todo, de arte. O Círculo Cultural e Deportivo da localidade puxo en marcha un variado programa de charlas. O ciclo vaise celebrar de xeito íntegro na Sala Nauta, espazo no que tamén hoxe se inauguraba a mostra de pintura Alén do Mar de Mingos Teixeira. Dentro deste marco había tempo que teñamos pensado que había que aproveitalo, se acaso un pouquiño máis, é dicir, dentro de que a xente veña a mirar ou participar agradecidamente depois de un paseo e de unha cultura en arte, dunha pintura, pois, bueno, que máis podíamos facer? Penso que é un lugar adaptado, precioso, para poder facer unhas charlas, unhas conferencias. A pesar da diversidade temática deste ciclo, todas as conferencias teñen un nexo común. Galicia é a protagonista dun ou doutro xeito. Bueno, pois é unha forma de dar a coñecer a xente, tanto turistas como os de por aquí, algunhas pequenas cousas que ás veces se olvidan ou non se saben ou non se recordan. É dicir, bueno, pois ampliar un pouco a cultura. A primeira das charlas tivo lugar xa esta tarde, centrada nas artes plásticas, correu a cargo de Mingos Teixeira, o autor de todas estas obras que dende hoxe e ata o vindeiro 4 de agosto poden contemplarse nesta sala. O artista defendeu que o verán é un bon momento para enchouparse de cultura. Está sendo cada vez máis demandado o que se chama turismo cultural. Creo que esas cousas que están ofertando, pois, a parte de postos de empleo, están ofertando a posibilidade aos creadores, aos artistas, aos músicos, etc., de que, bueno, podan ofertar tamén en sitios que suelen ser tradicionalmente de vacacións, podan ofertar as súas actividades que ao longo do ano van facendo. De cara ao mes de agosto, o Círculo Cultural de Sanxenxo traballa xa nunhas novas xornadas desta volta centradas na música clásica.